O traballo coñecemento, actitudes sobre a vacina fronte ao herpes zóster en poboación adulta, unha oportunidade para aumentar coberturas desde a atención primaria, da enfermeira do Centro de Saúde A Cuña, María Isabel Rodríguez Ambrosio, recibiu unha mención de honra na segunda edición dos premios da Asociación Española de Vacinoloxía, AEC Awards, que se entregaron en Madrid na Real Academia Nacional de Medicina. No traballo de investigación tamén participaron outras dúas enfermeiras da área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, María Jesús Espinosa Menor e Verena Rodríguez González. Precisamente co obxectivo de aumentar o coñecemento da poboación sobre esta vacina, como no traballo ourensán premiado a nivel nacional, a Consellería de Sanidade informa periódicamente vía SMS ás persoas que cumpren 65 e 80 anos, que poden pedir cita para vacinarse a través da aplicación Sergas Móvil, na páxina do Sergas ou ben dende o seu centro de saúde as indicacións de vacina. O Consello Vacinal tamén se facilita a través dos profesionais de atención primaria e dos distintos servizos hospitalarios ás persoas de grupos de risco. O herpes zóster é unha enfermidade producida polo virus varicela zóster, de baixa mortalidade pero moi prevalente, especialmente a partir dos 50 anos. Ademais, aumenta a súa incidencia de xeito considerable coa inmunodepresión e certas condicións de risco como a infección por VIH, enfermidades hematolóxicas malignas ou en persoas con tumores sólidos en tratamento con quimioterapia. Os seus síntomas máis comuns son manchas vermellas, ampolas, formigueo, ardor ou dificultade para mover algúns músculos da cara. Unha vez que a erupción sanou, pode quedar dor no nervio, o que se coñece como neuralxia postherpética, e que é unha complicación que pode ocasionar discapacidade e diminución da calidade de vida. Polo tanto, a enfermidade constitúe un importante problema de saúde e de carga para a sociedade. A súa incidencia é máis habitual en mulleres. En 2023, en Galicia, diagnosticáronse 6.527 casos, fronte aos 4.477 casos en homes.